Eso dixo ela. Pero mira quen está aí! Hola! Que tal? Custouvos moito chegar? Pero non se sades tímidos! Vide, pasade! Benvidos a miña humilde morada! Desculpade, perdón. Son Bernaleans de Moscoso, vizconde e señor destas terras e máximo expoñente da opresión feudal. Tamén son piscis e son do grupo sanguíneo AB negativo, o que me fai ser tan especial e ao mesmo tempo tan condenado. Díxenvos que son o señor e amo de toda esta fortaleza? Esta fortaleza é o froito dun durísimo traballo herdado entre xeracións que comezou o meu bisavó comprando o terreo. Logo meu avó compraría a pedra e despois viría meu pai, que a construiría. Sí, foron explotados centenares de campesiños. En fin, iso non é moi bonito, pero... Que a que me dedico eu? Besamos, un poquinho de todo. Escravizo labregos, aterrorizo labregos, extorsiono labregos, e tamén os executo. Sí? E os domingos fago un churrasco de escándalo. Sí, sí. Que por que non conquisto novas terras ou loito contra outros exércitos? Veredes, iso está sobrevalorado. A verdade é que o que está petando é putear sempre o mesmo individuo. Unha vez, outra vez e outra vez máis. Creas un vínculo mentras o zurras. E incluso chegas a collerlle cariño. Iso sí, sen deixar de zurralo. Mirade, vinde conmigo, vamos ensinar un sitio increíble. Vinde, vinde. Fantástico, verdade? Aquí paso gran parte das tardes. Estas extraordinarias mulleres crean uns sonidos tan máxicos que me fan entrar en trance e me transportan a un mundo lonsano, moi lonsano. Eu son o amo de toda esta xente, o xefe, de vos. Sí, pero non me gusta que me besan así. Intento que pensen que son o seu colega, que me preocupo polos seus problemas. Que digan, «Guau, que tío máis enrollado!» ou «Ei, como mola ese tronco!» Grazas a min aquí respírase un clima de amizade e todos os días son festa. Pasa! Te colle! Hoxe teño unha cita coa historia. Hoxe reúnome co ancián Bonifacio, o meu mestre estratega de batallas. Últimamente temos uns frontes abertos nas fronteiras e temos que resolvelos con gran destreza e rapidez. O ancián un tío simpatiquísimo. Sempre gaña o concurso de monólogos de palacio. Doutor, teño sífilis. É grave? Non, é esdrúxula. Berni, temos que falar. Berni. Vizconde! Pois sí, Vizconde. Mire, que as contas non saen. A folla do debe está completa. E o dos saberes pon... me aburro. E el burro meo. Fulberto é o meu contable, e non creo que vos custe moito imaginar o aburrido que é sempre coas súas contas. Nacín fai 33 anos, 3 meses, 3 días, 3 horas e 3 minutos. Sí, era un día gris e chovía. Agora non é o momento, Fulberto. Ancián Bonifacio, como está a situación? Entrannos polas terras do norte, do sur e do oeste. Que gracioso. E obsceno ao mesmo tempo. Entón escollamos e ataquemos canto antes. Que tal o norte? Mal asunto, mal asunto. Ali está o verdugo fantasma. O verdugo fantasma é un ser infernal que cabalga solitario na procura de vítimas ás que sacrificar coas peores torturas imaginables. Diz que gusta de poñer pito. Vaya, un tipo duro. E que me dis do sur? Bo sitio, verdade, Fulberto? Participar nunha campaña bélica comprometería o presuposto de Palacio, Berni. Vizconde! Como me mandaría a mí? O sur podería ser unha mala elección. Ali agarda un exército xermano colonizador entrenado nas máis sofisticadas artes de combate e dotados das mellores armas.
nosa hermana, ata que escapou. Do meu pai aprendín que as mulleres e as leis están para violalas. Supoño que ela non quería comprometerse. E que tal o oeste? Que está ao mar. E quen está agora na praia? Eles. Os raros. En fin, algo hai que atacar. Atacaremos aquí. Iso é o centro do mapa, señor. Sinaloa a nosa vila. Correcto. Atacaremos os aldeáns irmandiños e atraparemos a dous. Así verán os nosos inimigos o poderosos que somos. Bernie, Visconde! sí. Podría firmarme o papel de saqueamento da vila? Pensaredes que como eu status gozo de popularidade e ligo moito. Pois a verdade é que ás veces sinto que é como se non te escolleran para un equipo. Ou que te escollan para un equipo e te presentes e non existía ese equipo. Ou que ese deporte non existía. Debín supoñer. Balonpedo? E levo 2 anos co churro listo, pero nunca hai chocolate. E técnicamente son 10 anos se nos referimos a consentido. Pum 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 pum. Pum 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 pum. Pum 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 pum. Pum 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 pum. Pum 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 pum. Pum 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 pum. Pum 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 pum. Pum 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 pum. Pum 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 pum. Pum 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 pum. Pum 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 pum. Tilu li li lu li li.